E que facemos as naias? Cos brazos cruzados, mirando como venden droga e como venden todo. Mentres as casas están arruinadas por 4 lambóns. Só unha nai como a min sabe o que é este problema da droga. Nunha casa, 2 fillos mozos. Pois que os leven e que lle fagan pagar como lle ten, como están pagando todas as naias, as desgracias dos fillos. 1988. Todo empeza. As nais galegas mobilízanse. Comeza a loita activa contra as redes do narcotráfico. ...1990. Hai resposta. Operación Nécora. A maior redada contra o narcotráfico en Galicia. Hai conciencia. A actividade das nais non se detén. Máis denuncias, máis concentracións, máis combate. Tres anos de investigación desembocan nun macroxuízo de 8 meses na Casa de Campo, en Madrid. ...1994. Hai presión. Na rúa reclámase máis xustiza. A sentenza non convence.